Parece que este traje ainda me dou máis sede. Onde podemos tomar a penúltima? Logo non morreu nadie hoxe. Quen vai a morrer, ó? Quen vai a morrer? Fai 15 días que non hai un velorio. Isto non hai economía que o aguante. Como vamos a salir da crisis? Se temos que pagar a bebida toda. Como se o conte así, dame unha depresión. E pensas que ven un andazo da gripe do porco? Non. Ven un terremoto? Non. Ven un tsunami? Non. Onde están aqueles tempos que había 2, 3 a 4 enterros na semana? Nadábamos na abundancia, chico. Chivers, Johnny Walker, Benfitter, bus puros, empanada de 100 buriñas. Aqueles sí que eran velorios. Daquela vamos tomarlle a penúltima de Raimundo. Ti estás mal da cabeza. Sabes canto lle debemos? Pois daquela vamos a tienda, que nos fíen un par de botellas. Un par de hostias a que nos van dar como aperezamos por ali. E á misa xa non chegamos para beber o viño. Imos ter que ir largar as masas. Estamos aviados, como non larguemos desde o muelle. Esa botella, que tanta sede che dou, compreina polo que me deron polo ramos. Xa sei eu onde imos facer cartos al Jalla. Mira pa aí. Día 11 de xullo, festa do percebe do Roncudo. Miles de personas que as carteiras cheas de cartos para degustar o mellor percebe do mundo. A quen os vai vender nós. Sí, ó. Non temos cartos para comprar unha botella de viño. E vamos a ter cartos para comprar percebes. Es ben anifófaro, pero quen falou de compralos? Imos apañalos. Un dos cojones. Tes a ferrada afilada? Ese é un atraso. Está a costa esquilmada por furtivos. Xa é unha aposta no Roncudo onde furtivos non chegan. Eu non podo. Como que non podes? Tes a agenda moi chea de gestións? Non podo. E me pode explicar o señorito que é iso tan importante que ten que facer para non poder levantar a economía da nosa empresa? Esta semana é a novena de San Benito. Estou ofrecido. E mira que casualidade. A hora da novena cadra que a marea baixa. Eu penso que ti que estás acagado de medo. Ti conoce a depurada técnica de extracción do percebe? A mí name que non. Non pájalo belín, cajón. Pero ti con quen queres que estás falando? Tes diante de ti o número 1 do mundo mundial. Saltei na pedra do Roncudo unha noite sen lúa, forza 8, vento do levante, e apañei 300 kilos en 20 minutos, chaval. E non mollei os pés. Tío, que apañastes? Foi unha borrachera. Que marcou no hercolímetro un 8, cego de todo. E bébete 300 tazas en 20 minutos. E o único que dou seco foi o barril de viño. O que te oculta é medo. E tes razón. Está ao fondo do mar cheo de valientes. Ti queres ir a apañar percebes? Quero. Ti queres ir a apañar percebes? Pero non te estou dicindo que quero. Pois sabemos de ir, ó. Se tes tanta ansia, habemos de ir, ó. Pero xa che dixo, como me estorbes, ou te teña que sacar do peligro, non te volvo a levar comigo. Que, vas quedar aí aos grilos todo o día. Despois veñen as lesións. Eu antes de poñerme a apañar teño que cancer media hora mínimo. Pero ti estás mal de cabeza. En media hora xa van a maré, perrico. Que? Que apañastes? Había tetos. Que vai haber, que vai haber. Aquí o único que hai son lapas. Pero se as lapas están en seco de todo. Fostes ao Rejo do Pozo. Hai moito mar, Así é moi peligroso traballar. Mira, Coviñas, vou te dicir unha cousa. Nesta profesión de alto riesgo, temos os coeficientes reductores máis baixos de todo o mundo laboral. Ti imaginaste nós con 65 anos saltando polas pedras? E ainda agora, con estes corpazos que temos, non somos quen de enfrentarnos a este embravecido mar. Estas pedras esveredizas... Mira, Peio, aí ven unha excursión do Inserso. Pois mira, Peio, van a ter a oportunidade de ver a 2 perceberos en acción. A ver se nos sacan unhas fotos. Señora, teñan cuidado que está a zona impracticable.
E o mar é moi traicionero. Este están alucinando co percado. Seguro que dan volta en menos dun minuto. Si, ó, que poden torcer un nocello. Ou coller frío.